Benvides a Cacho Animalada, unha sesión de narración oral e música para público infantil e os seus titores e titoras legais. Contos, música, animais e, por que non, certas animaladas. A voz, guitarra e outros trebellos, Luis Iglesias. Aos contos, Vero Rilo. Merlas, toupas, cabras, raposos, nenos, nenas, xogades con nós.